Bueno, vou resumir un pouco porque moitas das cousas das que xa se apuntou antes Isabel, que fixo unha visión histórica moi boa. Vou tentar seguir a partir deste debate que se creou nos anos 70 e 60 entre feminismo da igualdade e da diferencia. Nestes anos tamén de gran activismo feminista surdiron varias correntes ideolóxicas. Bueno, era para un pouco o feminismo da igualdade que se centra máis nas desigualdades baseadas no contexto cultural fronte ao feminismo diferente que entende que as diferencias son máis naturais entre os dous sexos. A raíz deste activismo que hubo nos anos 1960 e 70, xiro correntes dentro do feminismo. Eu vou destacar estas 4 que serían o feminismo liberal, o ecofeminismo, o feminismo radical e o feminismo marxista. Dentro desta dicotomía que apuntábamos antes, o ecofeminismo sería da diferenza, mentres que tanto marxista como liberal estarían adscritos ao feminismo da igualdade. O radical ten, a maioría tamén están adscritas ao feminismo da igualdade, aínda que ten unha rama do feminismo da diferencia. Como vamos a ver, o feminismo liberal, que provén das ideas da ilustración, é o verdadeiro máis directo e incide na reforma legislativa. Por este motivo tamén se lle coñece como feminismo institucional. Ten unha maior repercusión na burguesía, xa que defende que o capitalismo é o sistema que ofrece maiores posibilidades para conseguir a igualdade. Dende este movimento non se fala de opresión nin de explotación, sino de desigualdade. Polo tanto, consideran que a causa principal da opresión é a tradicional, é un movimento individualista, xa que se centra na capacidade das mulleres para manter a equidade a través das propias accións e decisións. Tamén defenden temas sociais como os dereitos reproductivos, a loita contra o acoso sexual, axudas para a maternidade e se manifestan claramente en contra da violencia de xénero. As críticas ao feminismo liberal sosteñen que asumir posicións individualistas fai difícil ver como as estruturas sociais serán desvantaxes para as mulleres. Exemplo, como pode suceder no caso da prostitución ou dos ventres de alugueiro, que mesmo as posicións máis neoliberais poden entender como libre elección das mulleres. Por outra banda, aínda que unha muller dependa de un home, vai seguir dependendo do patriarcado. Outra crítica que se lle fai a este movimento é que se centra nos valores de mulleres brancas, burguesas e heterosexuais. A figura coñecida deste movimento, que apuntou antes Isabel, foi Betty Freeman, que escribiu en 1963 un libro importante para o feminismo, que foi A mística da feminidade, unha obra de referencia. Nesta obra fala do malestar que non ten nome, que afectaba a mulleres da burguesía que estaban coas súas familias nas súas casas confortables dos suburbios das zonas residenciais dos Estados Unidos,
cos novos electrodomésticos que lles facilitaban as tarefas do fogar, pero que non conseguían sentirse realizadas. Foi cando toda esta cultura do fogar viu como reacción a participación das mulleres no traballo na Segunda Guerra Mundial. Foi tamén a cofundadora dunha das maiores organizacións de mulleres, que NOW, que son as siglas en inglés, Organización Nacional para as Mulleres, que foi fundada en 1966. Vale. Perdón. O segundo dos movementos dos que surdiron nestes momentos é o feminismo, que, como xa dixemos, está asociado ao feminismo da diferenza. O concepto foi acuñado en 1974 por François Dubos para definir o potencial con que contan as mulleres para a revolución ecolóxica. Unha revolución que dea lugar a novas relacións entre homes e mulleres e, así mesmo, da igualdade coa natureza. Establece, por tanto, un binomio muller-natureza e céntrase, sobre todo, na maternidade como valor feminino en consonancia coa capacidade productiva da natureza. A India Vandana Shiva é unha das máis famosas representantes deste movimento. É unha doutora en física cuxa vida cambiou de xeito radical cando entrou en contacto co campesiñado do seu país e comprobou que as formas de vida sustentables estaban sendo sustituídas por prácticas agrícolas impostas por multinacionais occidentais. Ademais, comproba que son as mulleres as que levan a maior parte deste roubo das súas formas de vida. No seu activismo, utiliza mitos hindús da esencia feminina, identificándoa coa natureza. Outro movimento tamén moi coñecido é o Green Belt, ou cinto verde de Kenia, que foi fundado en 1977 por Wangari Maathai. Este movimento ocúpase da protección do medio ambiente, dando relevancia á muller africana e ao seu entorno familiar, e ofrecendo iniciativas e condicións de vida sostibles para elas. Dende a súa creación, propiciouse a plantación de máis de 50 años de árbores e deuselles formación ás mulleres tamén en silvicultura e agricultura. Como podemos ver, o ecofeminismo ten unha base anticapitalista que vincula este sistema de explotación do ambiente co sistema da explotación das mulleres, principalmente as máis pobres, para o seu beneficio económico. Polo tanto, dende este movimento se deféndese o decrecemento como a única solución para conseguir a sustentabilidade. Teñen, ademais, outras relacións, outras reivindicacións en relación coa opresión das mulleres que se refiren ao control da poboación que se realiza nos países do sur. As críticas que se fan a este movimento refírense ao seu esencialismo e a asociación propia co sistema patriarcal que nos conceptos que se explicou antes Isabel, de identificar a muller coa natureza e coa irracionalidade, o home coa racionalidade e a cultura. Por outra banda, identifica as mulleres, sobre todo as do terceiro mundo, como conservadoras da natureza, e iso pode implicar a exclusión dos homes desta responsabilidade tamén, ademais de afastalas a elas doutras esferas da sociedade. Por
que nos países desenvolvidos hai tamén unha corrente ecofeminista de corte liberal que busca que se tomen medidas no marco institucional existente, como podería ser, por exemplo, a prohibición de pesticidas. Ademais, salienta a necesidade de que as mulleres participen na ciencia para darlle un enfoque máis respetuoso co medio ambiente. Neste caso, habería que criticar que, sair do marco dun sistema capitalista, existe unha contradición entre o ecoloxismo e a necesaria depredación do planeta para a obtención de recursos, polo que unha determinada explotación que se pode rexeitar na propia entorna, no caso de que se deslocalice a un país do terceiro mundo, xa non tería tanta importancia, aínda que ali se tería lugar con escasos controis medioambientais, como xa todas sabemos, ademais de condicións laborais moi penosas. O terceiro movimento que xurdiu foi o feminismo radical. Xurdiu porque moitas mulleres que estaban participando na vida política dos anos 60, tanto nos movimentos polos dereitos civís, nos movimentos contra a guerra, viron como eran relegadas de organizacións mixtas a tarefas máis rutinarias e máis servís, e que ao final nunca chegaban a posicións de liderazgo dentro destas organizacións. Perdón. Por este motivo, decidiron organizarse entre elas de xeito autónomo. Tamén é unha consecuencia da crise do feminismo liberal, porque a analizar as causas da opresión só busca unha igualdade formal. O feminismo radical foron moitas as que utilizaron o materialismo dialéctico de Marx para adaptalo á opresión das mulleres. Entón, pasaron a considerar as mulleres como unha clase sexual, unha clase explotada polo sistema patriarcal. Para este movimento, o eixo principal de dominación ten como base o sexo. As mulleres están oprimidas polas institucións patriarcais en función da súa capacidade reproductora, sobre todo. Polo defenden que a totalidade dos varóns, non só unha élite, reciben beneficios económicos, sexuais e psicolóxicos do sistema patriarcal. Consecuencia, abolicionistas do xénero, xa que é este sistema ideolóxico o que utiliza o patriarcado para sometelas. Tamén defenden a abolición de todos os sistemas de explotación das mulleres, como a prostitución, a pornografía ou os ventres de alugueiro. Os maiores logros que conseguiron foi sacar á luz a dominación patriarcal na esfera privada, como xa explicaba antes Isabel, co eslogan "o persoal é político". Actuaban moitas veces organizando grupos de autoconciencia nos que cada muller explicaba as formas que experimentaba e sentía a opresión nas súas propias vidas. E o obxectivo de grupos era interpretar políticamente as vidas das mulleres e, ademais, poñer as bases para a súa transformación. Dentro deste movimento hai moitas representantes coñecidas, poderíamos citar a Shulamit Firestone e Kate Miller nos Estados Unidos, ou en España a Celia Amorós e Amelia Valcarce. Ainda que o movimento se considera adscrito ao feminismo da igualdade, existe unha rama do feminismo radical da diferenza. Consideran que as mulleres sempre estiveron fora dunha cultura construída polos varóns e que son estranxeiras na súa civilización. Polo tanto, están excluídas como seres humanos e marcadas como o outro, a outredade, o feminino. E, polo tanto, para deconstruir a orde simbólica feminino-masculino, é necesaria a mirada das que están fora.
aproveitarse da diferenza de levar miles de anos ausentes da historia. Entón, as ferramentas ideolóxicas non poden ser as deles. Neste momento, as teorías feministas modernas, o concepto de diversidade, e tamén están, non tenden pontes con outras loitas, como pode ser o movimento LGTB, xa que dentro del só recoñecen as lesbianas, ou unha loita de clases por considerala tamén unha fragmentación sectorial útil para desartellar a forza civilizatoria do feminismo. Por citar unha representante do movimento da diferenza, sería a italiana Carla Lonzi, que é a fundadora do colectivo Rivolta Feminil. Saltei. Ben, o último dos movimentos que destaquei nestas décadas é o feminismo marxista, o que tamén se chama feminismo socialista ou materialista, con uns matices que, nos que non vamos a entrar aquí. Nestes anos, o feminismo de marxista continúa coas teorías das pioneiras do socialismo, que explicou antes Isabel, sigue tendo con outras correntes. Entón, articula as opresións exercidas contra as mulleres polo capitalismo e, ademais, o patriarcado. Dous sistemas que se retroalimentan, xa que moitas demandas do movimento feminista, como poden ser os dereitos reproductivos, os servizos públicos de calidade ou a igualdade no traballo, non se poden desenvolver completamente nunha sociedade capitalista que só mira polo beneficio privado fronte ao benestar da población en xeral. Este movimento tamén contou coa chega de feministas negras, como foi Angela Davis, que a historia baseada nas experiencias da escravitude e posteriormente da segregación racial e do racismo fai que sufran opresión por motivos diferentes ca a poboación branca. E tamén un énfase nas condicións materiais, xa que a maioría das mulleres negras nos Estados Unidos incorporáronse á clase obreira en maior medida que as brancas e, por suposto, tamén en condicións máis precarias. O feminismo socialista encase tamén dentro da corrente do feminismo da igualdade, pero mentres que o feminismo liberal loita por conseguir reformas dentro do sistema capitalista, as teóricas marxistas manteñen que a posición subalterna das mulleres é o resultado da distinta relación que homes e mulleres teñen cos medios de produción. As sociedades capitalistas están baseadas na produción de mercadorías que teñen tanto valor de uso como valor de cambio. Con todo, o traballo socialmente necesario que se realiza dentro do fogar, incluindo a reproducción e a crianza, carecen deste valor de cambio. Esta produción social ou produción dos medios de subsistencia, que, como dixo Engels, é a actividade histórica máis esencial do ser humano, que forma a base material do resto das actividades, non se considera traballo real, xa que queda fora do circuito do mercado. E dende ese punto de vista, a condición das mulleres estaría máis preto daquela dos servos, dentro desta economía baseada no diñeiro. Nas etapas previas á industrialización, estes traballos domésticos realizados polas mulleres tiñan unha importancia esencial para o mantemento da familia nuclear, xa que as mulleres encargábanse de fiar, de facer as teas, de facer as roupas, elaboraban alimentos, con moita maior elaboración, facían bebidas, facían xabón, etcétera.
mesmo podían vender o excedente en pequenos mercados locais. Sen embargo, coa chegada da industrialización, a maioría destes bens de consumo converteuse en mercadorías e isto fixo que as mulleres pasaran de producilos a ter que adquirilos no mercado. Nestes momentos, se ademais a súa incitación ao traballo, ademais cos salarios máis baixos que cos homes, unha dobre explotación, ou que coñecemos como dobre xornada, tanto na casa como na fábrica. Xa que continuaban, por suposto, realizando os traballos domésticos. Ao mesmo tempo, como xa explica Isabel, para o capitalista constitúen un exército de reserva de man de obra, o que acudir cando a demanda sube, como sucedeu nas dúas guerras mundiais, mentres que cando descende a cultura do fogar faise moito máis presente na vida. Esta entrada no mundo do traballo establece ademais diferenzas de as mulleres, xa que as burguesas, ademais de ter maior acceso á educación, contan con servizo doméstico para a limpeza e tarefas de cuidados, e isto lles permite optar a mellores postos de traballo, aínda que, tendo en conta que tamén elas sofren unha discriminación dentro da súa clase, por exemplo, se fala do teito de cristal, da dificultade de chegar aos postos directivos. Con todo, son as mulleres da clase traballadora, na súa práctica totalidade, as que, o sea, na totalidade son mulleres as que realizan estes labores de servizo doméstico, como vemos cada vez máis son mulleres migrantes en condicións moi precarias. Bueno, nesta análise tamén é importante considerar o papel que xoga a familia dentro do sistema capitalista. A familia, como unidade económica, é unha forza de estabilidade para a sociedade capitalista, xa que do salario depende a manutención tanto das crianzas como das persoas dependentes e da muller no caso de que non teña ela un salario. Isto fai que as condicións laborais impostas señan, bueno, que sexa máis difícil rebelarse contra estas condicións impostas e ao final fai os traballadores máis conservadores, máis temerosos e máis dependentes do patrón. Por outra banda, hai outra función que ten a familia, que son as relacións afectivas, pero sempre están subordinadas a que as necesidades estean cobertas, polo que tamén é un aspecto que pode ser problemático nas familias da clase obreira. Fronte a este panorama, dentro do feminismo de raíz marxista, ademais de demandar a corresponsabilidade dos membros nas tarefas domésticas, outra reivindicación é que moitos dos traballos que agora dependen únicamente da unidade familiar pasen a ser fontes de traballo na economía pública. Esta socialización do traballo, agora excluída do mercado ou suxeita ao lucro duns poucos, traería cambios fundamentais nas familias e, ademais, como podemos ver, están cada vez máis illadas porque o capitalismo fomenta o individualismo. O movimento feminista marxista, malia estar conectado con outras frontes de loita, mantén a súa dinámica, as demandas e forma de organización. Considerase importante a organización das mulleres en espazos propios para a súa concienciación, contribúe tamén á participación na vida pública e a levar as rendas deste proceso. Unha proba desta independencia é que pode haber alianzas puntuais, xa que moitas das reivindicacións son transversais e interclasistas, pero tampouco se trata de ver problemas das mulleres de xeito illado,
senón de interconectar as loitas, de establecer frontes comúns con outros colectivos e tamén de reflexionar sobre a opresión das mulleres dentro da opresión de clase, tomando protagonismo. Por eso, unha estrategia de intervención dentro do movemento feminista consiste en dirixirse ás mulleres máis radicais e máis concienciadas, tratar de deseñar unha axenda común, porque, como todas sabemos, se ben o socialismo eliminaría a condición material da opresión das mulleres, non é menos certo que a superestructura de dominación que, como moi ben explicou Isabel, leva milenios actuando sobre nós outras, é moi difícil de anular, polo que a loita feminista seguiría sendo necesaria. Pasamos ás décadas dos anos 1980 e 90. Primeiro quería comentarvos que esta foto que incluín como unha especie de transición é unha manifestación en Madrid do 8 de marzo de 1977-78, creo. Foi unha manifestación masiva, unha das primeiras que se fixeron do 8 de marzo, na que se solicitaban, entre outras cousas, a liberación dos anticonceptivos, o aborto, traballo para as mulleres, salarial, e tamén outra das reivindicacións era a amnistía para as mulleres, porque había mulleres no cárcere, pensade que estamos no época estrenada a transición, entón había mulleres que estaban na cadea por delitos de adulterio, aparte de aborto, outros delitos que nos afectaban as mulleres. Bueno, chegaron os anos 90, tivo lugar por unha banda o rearmamento do capitalismo global, que deu lugar máis tarde tamén a caída dos réximes socialistas en Europa. Por outra banda, produciuse en Europa, en España, a victoria electoral da socialdemocracia. Isto fixo que mulleres militantes feministas destes partidos, bueno, do PSOE neste caso, entrasen nas institucións se conseguise unhas reivindicacións do movemento feminista. Con isto aumentou a institucionalización coa aparición de institutos da muller, de oficinas públicas de apoio e tamén de múltiples ONGs. Ao mesmo tempo, baixaba o nivel de activismo nas rúas. Oi. Vaya. Quedouse colgado aquí. Bueno, sen embargo, hubo un auxe na produción teórica das universidades e comezaron a estenderse os movementos perdoad un momento. Vale. Bueno, escoitades. Sí, te escuchamos. Sí, vale. Pois comezaron a estenderse os estudos de xénero vinculados a teorías postcoloniais e postmodernas. É que agora se me cambiou o cursor e non podo cambiar. A ver. Aí, menos mal. Vale.
Bueno, eses foron os estudos universitarios, e coa aparición destas novas teorías, tanto poscoloniais como estructurales ou posmodernas, deron lugar á aparición de correntes que viñan por en cuestión gran parte da bagaxe histórica dos movementos feministas que vimos anteriormente. Por unha banda, apareceu o feminismo poscolonial, que critica as teorías feministas dos países desenvolvidos, sobre todo afecta ao feminismo radical e ao feminismo liberal, pola súa tendencia universalizadora, que non teñen en conta o contexto no que viven as mulleres dos países non occidentais, que ás veces lles achacan certo paternalismo porque as consideran como víctimas nos seus países. O feminismo engade tamén as nocións de raza, de clase, de preferencias sexuais e tamén a experiencia da colonización e a descolonización nos seus países. Mantén relacións estreitas tamén con movementos indigenistas. Por outra banda, tamén apareceron as teorías posmodernas, que están baseadas na obra de autores como Foucault, Lacan ou Mouffe, que gozan de gran aceptación, por exemplo, nos Estados Unidos, está que, como din algúns autores, é unha sociedade que carece de memoria, ao contrario do que pode suceder en Europa ou noutros países. Neste contexto, estas teorías defenden o cambio continuo, o que provoca, entre outras cousas, a desaparición de referentes. Centran, ademais, os seus esforzos no carácter limitado e subxectivo de experiencias individuais. Afirman que as políticas só poden existir a través de identidades fragmentadas, que as alianzas son cambiantes entre grupos con determinadas afinidades e que se enfrontan a unha categoría indefinida, a que chaman o poder. Son, polo tanto, teorías acríticas e idealistas sobre a construción discursiva do real. O real é o que define a realidade, o discurso, perdón. Estes discursos están, ademais, moi centrados no académico, moi afastados da experiencia, acaban por resultar inintelixibles para a media da poboación. Por tanto, ademais, consideran esencialista a centralidade marxista da loita de clases porque nada se pode definir en termos binarios, ademais poñen o acento na actividade intelectual fronte á movilización popular. Por outra banda, a clase deixa de ser o primeiro foco de opresión, tanto a clase para o feminismo marxista como o sexo, como defende o feminismo radical, xa que todas as discriminacións acadan a mesma importancia, engádense a raza, o xénero, a capacidade, a idade, etc. Defenden ideas de inclusión e diversidade, pero separadas do seu contexto socioeconómico, polo que a responsabilidade pasa a ser individual. Entón, isto relaciona co liberalismo. Podemos decir que son teorías antimarxistas que acusan directamente o marxismo de autoritario e de totalitario. Ademais, a pluralidade de loitas paralelas vai contra a análise da realidade e da organización dun partido comunista, aínda que tampouco teñen en conta que o capitalismo é un sistema igualmente ben organizado. Tanto a esta visión idealista corresponde un feminismo antiesencialista,
O real xa non se refire ao concreto, á realidade obxectiva, senón que as relacións sociais son construtos discursivos. A consecuencia disto é a disolución da categoría política das mulleres. Como Judith Butler, aínda que non se autodefine como posmoderna, pero sí participa destas ideas, coa súa obra dá lugar ás chamadas teorías queer, que defenden todas as expresións de xénero que non son normativas, como o revolucionario. A teoría de Butler é que tanto o xénero como o sexo son constructos socioculturais que se dan no discurso e nos actos performativos do mesmo. O sea, que se cumplen ao mesmo tempo que ti o estás enunciando. Tamén se reivindica a interseccionalidade, pero no sentido de que só existen alianzas espontáneas e provisionais contra múltiples formas de dominación nas que non se distinguen discriminacións, opresións e desigualdades. Isto ten unha diferencia co concepto orixinal de interseccionalidade que fora creado por Kimberlé Crenshaw e viña do feminismo negro, como xa explicamos antes, que si articulaba as diferentes experiencias de explotación de raza, sexo e clase, pero dentro dun contexto, a diferencia do que se fai aquí. Ben, actualmente, isto que contei unha clasificación moi simplificada, bueno, simplificada das posicións que pode tomar o feminismo no seu contexto histórico. Poderíase incluir moitas correntes e matices, poderíase falar de correntes feministas basadas en outras teorías políticas, religiosas, de orixe étnica, como podría ser o feminismo libertario, o feminismo cristián, musulmán, xitano, etc. Por este motivo, hai quen fala de feminismos en plural. Sabemos que aínda quedan temas de debate abertos dentro do feminismo. Un deles vai ser o debate co que iniciei a charla, si sigue tendo vixencia o debate entre os feminismos da igualdade ou da diferencia, ou hai interrelacións entre eles. Outro debate podería ser o debate entre o relativismo cultural, máis defendido polos feminismos poscoloniais, polos ecofeminismos, ou o universalismo radical. Si os principios de discriminación son universais ou están afectados pola realidade concreta de cada cultura. E o terceiro destes debates, que ademais é un debate que está agora mesmo moi encendido, sería, no fondo, a diferente concepción do sistema sexo-xénero, entendendo por unha banda o xénero como un sistema de opresión, como se viña mantendo dende os primeiros movementos, un sistema de opresión do patriarcado, un sistema xerárquico que nos oprime as mulleres. Isto fronte a unha visión actual do xénero como componente das identidades individuais de cada persoa. O importante que estes e outros debates que poidan xurdir dentro do feminismo, sempre que sexan construtivos, pero eu falaría máis de movementos ou correntes dentro do feminismo, porque entendo que o feminismo ten unha axenda común reivindicativa, como explicou xa Isabel, que ven de varios siglos atrás, e os problemas das mulleres son estruturais. Esta axenda, en grandes líneas, que consistiría na participación política, nas súas condicións laborais e económicas, na sexualidade e os dereitos reproductivos,
a loita contra as violencias machistas e tamén contra a explotación por razón de xénero, que incluiría dende a prostitución ata as modalidades máis novas como a explotación reproductiva, mal chamada maternidade subrogada. Bueno, agora estamos vendo sobre todo dende o ano 2018 que o movemento feminista é un movimento en boga, que, bueno, as manifestacións son masivas, tamén a ter en conta para en sentido positivo para o futuro é a multiplicidade de organizacións de mulleres novas, o traballo, o que agora bueno, se chama ciberfeminismo, que é o traballo a través das novas tecnoloxías, tanto para crear redes e loitar tamén contra a colonización masculina. É un camiño por onde segue o activismo nestes momentos. Para nós, para rematar, como comunistas, nos quedaría situar esta opresión común dentro do contexto dunha sociedade capitalista e patriarcal que non nos vai deixar avanzar nesta casa, axudar a concienciación e loitar para unificar o movimento cara aos nosos obxectivos. Con isto vou rematar. Moitas gracias a todos.